Estamos aquí en Penatrevinca, que é o punto máis alto de Galicia, porque é un lugar perfecto para facer unha especie de laboratorio ou de experimento xeográfico sobre o terreo. Por que o punto máis alto é un punto significativo? Ben, en xeografía, que é unha disciplina que ten máis de 2000 anos de historia, hai quen di que ten 23 séculos ou 24 séculos, unha das cuestións claves sempre foi intentar coñecer a diversidade terrestre, a diversidade que hai no planeta Terra e como os distintos territorios, distintos países, distintos lugares son distintos os uns aos outros. Entón, sempre foi moi importante recoñecer distintas rexións, de aí nace o que se chama a xeografía regional, que non son rexións políticas, senón que son rexións como as pensamos en xeografía, que son rexións definidas polas súas características propias, pola súa cohesión, pola súa coherencia, e unha delas, pois evidentemente, unha rexión xeográfica sempre foi Galicia, desde hai séculos. De feito, temos desde hai séculos xeografías regionais, xeografías que se fan pensando en Galicia como rexión, e, polo tanto, unha das cuestións que sempre apareceu nesas xeografías regionais é cal é o punto máis alto de Galicia. De feito, sabese desde hai moi pouco cal é o punto máis alto de Galicia, comparativamente a outros moitos territorios nos que o mellor había a constancia ou a crenza de cal era o punto máis alto, e aquí había moita máis confusión. Por varios motivos, é un pouco difícil saber exactamente por que aconteceron as cousas, pero seguramente un deles, o máis importante, é a dificultade de acceso a este punto, as cuestións relativas a fronteiras, as fronteiras actuais da Galicia actual, da Galicia contemporánea, non están plenamente estabilizadas esta división provincial no século XIX, por lo tanto había pouca consciencia estricta de cales eran os límites de Galicia precisos e onde podía estar o punto máis alto. Xa hai algún autor a principios do XIX que creo que os puntos máis altos poden ser Trevinca ou pode ser Ancares, non estaba demasiado claro, e de feito había a crenza que aparece en moitos libros, en moitas xeografías regionais de Galicia, de que o punto máis alto, a montaña máis alta era Cabeza de Manzaneda, que de feito hoxe, que é un día moi claro, vese desde aquí, está a miña dereita, está aproximadamente a uns 25-30 km en liña recta, fai pouco máis ou casi 1800, 1700 pico metros, pero Trevinca ten pois 300 metros máis. E Trevinca é o punto máis alto de Galicia, e polo tanto ten un valor simbólico, un valor que está bastante claro, está bastante explicitado nas xeografías regionais desde que se recoñece. Desde canto se sabe que este é o punto máis alto? Pois non temos exactamente a constancia, posiblemente por tradición dice que un enxeñeiro belga que estivo aquí nos anos 10 do século XX, Edgar Dor, que estaba traballando nas minas de Wolfram de Valborraz, foi a primeira persoa que subiu aquí cun altímetro, por lo tanto a primeira persoa que subiu e identificou a altura deste punto, estes 2127 metros.